Ola, amigos e amigas. Chámome Lea e son unha fada. Son a fada do saco verde, ou polo menos todo o mundo me coñece así. Vouvos contar a miña historia. Dis que nas faldas do Monte Careón vivía unha fada que non sabía voar. Era diferente ao resto das fadas. Ben, pois esa fada era eu. Polo visto, isto era unha deshonra para o resto da comunidade das fadas normais. O único que me facía sentir mellor era sentar ao lado do vello carballo. Ali pasaba as tardes. Que ben dormín. Escoitastes iso? Di que é un saco verde, que nel podo recoller todo aquilo que manca o mundo. O lixo, as guerras, o lume. Esa é a verdade. Unha chea de cousas, unha chea de lixo. Vos que vedes por aí? Unha botella de auga, un envase de cacao, envases de yogur. Sí, desapareceu. Entón é verdade, eu tamén podo ter poderes. Fume chegando e ali, no medio das árbores, había unha luz moito quechiña, pero que cada vez seguía facendo máis grande. Era unha lapa que estaba ameazando a fraga e corría dun lado para outro. A ver? Sí, que maravilla! Eu tamén son máxica como o resto das fadas. Igual o que podemos facer é que boten toda a súa textura e todas esas vaguas, recollelas no meu pano e despois metémolo dentro do saco verde. Veña, a de unha, a de dúas e a de tres. Entón botaron todas as vaguas. Entón, fun a xunto de outro grupiño de nenos e pregunteille: "E a vos, que é o que vos pasa?" Pois que nós queremos xogar ao escondite e ningún dos outros nenos quere xogar ao escondite. Collín unha boa presa de polvos do entendemento e soprei o máis forte que puiden. E así acabábanse todos os problemas, porque a fada do saco verde ia solucionando todos os problemas que aparecían no mundo. Eu era moi feliz, moi feliz. Pero, como sabedes, non sempre chove a gusto de todos. Eles son os encargados de todo o mal que hai no mundo. E como sabedes, estaban bastante enfadados comigo. Non vos asustedes, que igual aparece algún por aí. Que se cree esa fada co seu saco verde? Está a desfacer todo canto facemos. Temos que acabar con ela. Trasnos! Os trasnos tenderanme unha trampa e eu sin saberlo. Fun caendo e non podía moverme. Fun caendo no lameiro da desesperanza. O lameiro íame atrapando cada vez máis, e eu comecei a berrar. E berraba polos nenos para que me viñeran a axudar, pero estaban lonxe, estaban na vila. Pero por ali apareceu un paxaro, así pequenochín, como este. Foise achegando cara a vila para poder avisar aos nenos e levar a miña mensaxe, e eu comecei a berrar con forza. Vento, ventiño, que apareza unha nena ou un neno listiño. Un último intento, veña. Vento, ventón, que apareza unha nena ou un neno cun gran corazón. E por ali apareceu unha nena ou un neno, o máis pequeniño de todos, pero que tiña de seguro o corazón máis grande. Fada, agárrate ao meu corazón. Entón, deume unha aperta enorme. Eu agarreime o seu corazón e fun saindo do lameiro. Eu e o saco verde. Moitas grazas polo teu fermoso corazón. Entón, desde aquel día, eu puiden seguir facendo ben co meu saco verde.
E ata aquí a historia da fada do saco verde. Moitas grazas a todos e a todas por escoitar. E a ver se nos vemos por aí, por algunha fraga. Ata logo!